Una molécula de dióxido de carbono está formada por un átomo de carbono unida a dos átomos de oxígeno. É un composto gasoso a temperatura ambiente, que é a que estamos nos agora, e é tamén soluble na auga e no aire. Prodúcese nos volcáns, na respiración animal e vegetal, e nos procesos de combustión. De feito, agora nos... Cando respiramos, estamos expulsando dióxido de carbono. Non debemos esquecer que as plantas tamén eliminan dióxido de carbono no proceso de respiración, pero consomen moito máis no proceso da fotosíntese. O home, coa actividade industrial, transportes, incendios ou a propia respiración, como facía antes, incrementa, de xeito non natural, os niveis de dióxido de carbono na atmosfera. Isto contribúe ao efecto invernadoiro, do cal falaremos despois máis polo miúdo.